heroísmo e generosidade de Fernando Blanco, vale? Empezo falando un poquinho dela, a súa biografía. Naceu o 18 de outubro de 1796, e non sei se sabedes onde naceu. Naceu na Armada, en Raíces, no Son, onde naceu Fernando Blanco. En que parte de Cee? Aquí mismo. Non neste edificio, que é posterior, pero na mitade, de aproximadamente a pegatina hasta esa parede, había unha casiña por 8 metros de frente, por 16 de fondo, e foi onde naceu Fernando Blanco e os seus irmáns, vale? E tuvo unha infancia que distou moito de ser feliz, non? Porque xusto cando ele naceu, ainda non cumpliu os 2 anos de idade, morreu o seu pai. Naquela época traballaban moitísimos homens e as mulleres, pero os que realmente traballaban fora da casa e levaban diñeiro ao fogar eran os varóns. As mulleres naquele momento, pois, estaban dedicadas á casa e ás fincas, como ven, non? Entón, imaginado, non? A súa nai, Josefa, con 5 fillos, sin eses ingresos económicos, pois moi ben non o pasou. Pero tuvo, entre comillas, a sorte de que o seu padriño, que tamén era primo, Fernando Blanco, tamén se chamaba, de segundo apellido Giance, natural de Cee, e cura en San Xoán de Mazaricos. Digo a sorte porque os curas gozaban dunha situación económica privilexiada respecto do resto da población. E era un sacerdote que lle quería moito a Fernando Blanco, que era o seu fillado, e a súa familia. Sabemos que lle axudou económicamente e sabemos que Fernando Blanco pasaba moito tempo en Mazaricos, pero misaba ese señor, non? Pasaba a temporada na casa reclamada. Non foron capaces, os ingleses marcharon, e na retirada, na nova retirada, seguramente frustrados por ese fracaso, foi cando incendiaron Cee. E incendiaron a iglesia de Cee, que era en 1370 aproximadamente, e quedou reducida a cenizas, e logo houve que reconstruir tamén en parte coa donación dun primo irmán de Fernando Blanco, de Bartolomé Blanco, que estaba emigrado en Nova York con éxito, e donou parte da súa fortuna para a reconstrucción da iglesia. Vale, unha vez que os franceses marchan, Fernando Blanco tiña 13 aninhos, era un neno, pero imaginades xa con 13 anos que lle tocara vivir. Morreu o seu pai, morreu o seu padriño, foi moi importante, vivir unha guerra. Os nenos de 13 anos, afortunadamente, non teñen un pasado tan dramático e triste, non? Entón, con 13 anos eran homes curtidos, vale? Pois eu con 13 aninhos tomou a máis difícil decisión da súa vida, deixar atrás todo o que quería que decía, a familia, os amigos, os vecinos, a terra, en definitiva, que sabedes que os galegos levan a terra moi dentro, e como tantos e tantos galegos, tratar de buscar un futuro mellor non se de Galicia, emigrar. O que fixo a toda presa sin pensar. Sabemos que no ano 1852 un primo seu que estaba en Cee, Primitivo Blanco, escribiu unha carta para tratar de comprarle a casiña que tiña. E na contestación que ele mandou, ele di, non xa vendo, porque quero facer algo en Cee maravilloso. Non diga máis, non? Entón, aí xa deducimos que ele tiña pensado. O que pasa que, bueno, apurou moito para ir ao notario. Vai ese 2 de abril ao notario, firma o testamento, e nese testamento, bueno, decide deixarlle unhas cantidades a 2 entidades benéficas que había en Cuba, a Sociedade de Naturais de Galicia, a Real Casa de Beneficencia e Maternidade de La Habana, a uns familiares que tiñan en Ponferrada sin recursos, a 2 afillados que tiñan en Cuba, pero o importante para Cee é que decide deixar prácticamente toda a súa fortuna, valorada en 750.000 pesos de ouro, que ten máis en Mancio Ortega, pero era moitísimo dinheiro, decide deixarle a súa vila natal a Cee para que se faga un coche. Isto que nos parece tan maravilloso e extraordinario que alguén que se vai a base de traballo, de esforzo, faga fortuna, en vez de disfrutar a él, que faríamos a maioría seguro, pense nos demais, en Galicia foi moi habitual. Sabedes cantas escolas se fixeron en Galicia gracias a migración? Dicide un número, así. A de Cucuyo tamén, porque está en el ayuntamiento hoy. Pero en toda Galicia. Un señor de donde, de Vimianzo, algo así, de Sardiñeiro tamén. Sí, vos estades falando desde aquí, pero en toda Galicia, sabedes un número aproximado? Fixáronse 300, ou están documentadas 317 escuelas financiadas por emigración. En Galicia realmente temos 313 concellos. Tocaría unha escola por concello que son moitas. Vale, vedes que por fora non cambiou, o único cambio que os árboles medraron, evidentemente, que son máis grandes, por fora está igual, por dentro sí que sofreu moitas modificacións. E este edificio cando funcionaba como escola de nenas, vale? Que logo se deixou de ser escola de nenas para ser escola de parvulitos, xa vos contaba fora que eu vim aquí a parvulitos e como vim moitos, cando xa era escola mixta. E este é a foto que vos decía, das nenas, vale? De 1917. Aquí vedes a aula masificadísima, aquí chegou a ver 125 nenas neste cuadrado. E había tantas porque existían as chamadas escolas unitarias, non separaban como hoxe os nenos por niveis, pois estamos de primeiro, incluso en primeiro A, primeiro B, primeiro C, segundo. Aquí entraban as nenas con 7 aninhos e compartían aula con nenas de ata 14.
Non era o ideal desde o punto de vista educativo, porque se a profe explicaba para as maiores, as pequenas non se enteraban. Se explicaba para as pequenas, as maiores desconectaban. Pero esta escola foi fundamental porque Fernando Blanco sabía que de pouco valía facer os colexios en C se houbera que pagar. E dispuso que a enseñanza tenía que ser gratuita. Porque se houbera que pagar, eu aseguro que aquí estaba a profe e os bancos prácticamente todos vacíos, non? E esta escola ademais ten outro valor, que eran mulleres. O futuro dos nenos e as nenas naquele momento era moi negro, pero especialmente das mulleres. E o apostar por a educación das mulleres foi realmente... ¿Eso qué año era? Esta foto é de 1917, pero a escola inaugurouse xa en 1887, un ano despois do instituto, vale? E isto é arriba. Esta era a escola dos nenos, a primaria para nenos, vale? O seu actual salón de actos do instituto, que é unha sala moi grande, e aquí o mesmo, aula masificadísima, con nenos de distintos idades, e este é Luis Villaverde, que non sei se alguén recorda que foi profesor de primaria e de caligrafía, que logo vos enseñarei un poquinho das láminas que se facían, vale? E este é o C, que moito recordaredes, vale? O C que se mantivo así, máis ou menos, ata 1978, que se empeza a rechear a ría, vale? Esta foto é de 1910, aquí vedes, bueno, logo se outra foto. De 1910, cando C era unha pequena aldea, andaban uns 1000 habitantes. O C é un pouco unha vila que medrou moito, medrou, o sabedelo, pero os turistas chaman moita atención cando eu digo que medrou encima da agua, que se rechea a parte final da ría, onde está o hospital, a Casa de Cultura. Non había ninguna casa nada mala nese momento, estaba totalmente valega. E vos fixados a magnitude do edificio. O se destaca menos porque as árboles medraron, os edificios cada vez son máis grandes, para que as casas eran humildes, casas de planta baixa, como moito dun piso, e fixados, a sorte. Eu digo que isto foi un regalo que debo hacer. Vale, isto foi tocar a lotería educativa, non a de Navidad, pero a educativa, non? E estas fotos tamén moi coñecidas. Esta é moi chula. Aquí vese perfectamente, mirad. Aquí vedes a escola das nenas sin ampliar, vale? Este era o solar da casa natal de Fernando Blanco, o solar, Aquí fixos a primeira fase e en 1912 compôs esta casiña de aquí, que estaba justo da mitad hasta a pastelería, e é cando se amplía a escola das nenas, vale? O sea que todas estas fotos na que a escola das nenas aparece a metade son anteriores a 1912. E este é un mini copón que levaba os mini hostias. Estes chamábanse portaviarios e utilizaban os sacerdotes para levar a comunión os enfermos que estaban impedidos nas camas, que estaban non podían ir a igrexa temprano. Facías unha procesión, nos determinados días, que se facía unha procesión, e facían parada naquelas casas onde había enfermos impedidos e o sacerdote levaba a mini hostia para que, digamos, comulgasen de forma simbólica. E este día, claro, non é moi difícil transmitir de palabra como se vivía aquí hai 100 anos. Esta foto é de 1930. Se levaba ao instituto funcionando 50 anos, A mí lo que me impresiona es lo que los niños descansan, que ya no había visto. Este é a miseria, claro. Antes falei da ensinanza gratuita. Se houbera que pagar, Non iba. estes nenos que os seus papás non lle podían comprar un triste par de zapatos, non podían estar aquí, evidentemente. Eran nenos que viñan igual da Mixenda, de Muros, de Corcubión, de Lobelos, e as carreteras non estaban acondicionadas como hoxe en día, que viñan polo monte, verano e inverno, pisando toso, pisando lama. E sabes que me chama sobre todo a atención desta foto? Eu digo aos nenos, a formalidade. Eso sí. Eu aquí cando veñen as excursións, me vienen alguna vez, os seus alumnos, meto sempre aquí diante, cando teño unha foto diante de Fernando Blanco, e non hai un vestido. Hai un tirano ao chan, entre os rodillas, entre os poquinhos de carreras. Aquí faces unha foto era máis acontecimento, seguramente era a primeira foto que se facía na maioría. Xa non será, se tiña prestigio, que un dos pintores preferidos da reina Isabel II era Federico de Barato. Cando a reina quería un retrato, chamaba Federico. Si ides ao Museo do Prado, ides ver que ten un montón de cadros ali colgados, e agora, además de pintor de cámara de Isabel II, foi director do Museo do Prado, director da Academia de Bellas Artes de San Fernando, e foi o que recibiu un encargo de retratar a Fernando Blanco e os albaceas, os testamenteiros, as persoas que Fernando Blanco nomea no testamento para que cumpran as súas últimas vontades, porque xa vos dixen que ele firmou 3 días antes de morrer, e evidentemente non veo o colexio nin inicial, vale? Estas 4 persoas foron fundamentais, porque foron honrados, vale? Esta xente, que eran as súas persoas de confianza, aparte que en aquel momento non facían firmar un papel, que te daba a man, era lei, eran galegos tamén, e eles sabían tamén da importancia, non? Primeiro do cariño que Fernando Blanco tiña a súa terra e da importancia de facer o colexio de cero. E costoulles, porque realmente eles estaban en Cuba, agora facías en Galicia, as comunicacións eran difíciles, logo vos contarei un poquinho máis sobre o proceso de construcción, pero ao final foron capaces de facer o colexio
e hoxe en día, bueno, pues, vemos que foi un acerto, non? E naquele momento a xente non estaba moi conforme, porque Fernando Blanco estableceu unha cláusula no testamento que decía: se os meus albaceas non poden facer o colexio, polo motivo que sexa, que se reparta o diñeiro entre as familias de fe. Cando os veciños se enteraron que un emigrante fixera fortuna e decía: ou se fai un colexio ou se reparte, imaginades. Vamos a matar a Lógicamente. Había máis demanda de matrícula, porque íbamos nenos e as nenas e íbamos obreros de noite. Por que era tan importante o dibuixo? Pois se lle preguntades aos nenos que queran ser maiores, ou se imaginades as respostas. Gran parte deles youtubers, influencers, futbolistas, astronautas. Pero estes nenos tenían sueños totalmente distintos. Querían ser canteiros, albañiles, ebanistas. En eses traballos o dibuixo ten muitísimo peso. Hai que facer planos, croquis e demais. Por iso será bastante importante. Temos unha colección bastante grande de láminas modelo, de esculturas en yeso que teñen que copiar, e a modo de exemplo aquí temos 3 dibuixos de nenos. Estamos falando entre 14 e 18 anos. Este é un dibuixo dun neno. Este é o máis antigo que temos, dun neno de Borcubión, de 1895. E o da baixo é máis curioso, porque temos a lámina comprada nunha casa de dibuixo e a reproducción que fixe unha nena de fe da familia dos Eulogios, na ferretería que estaba a camiño de Malada Real, en 1909. Vale, ese dibuixo fixo con 16 e 17 anos. Pero todos, a maioría, ten unha historia moi triste, porque esta nena seguramente nace no seno dunha familia rica que apostan por ela e podía labrarse o futuro prometedor. Usar así con 16 e 17 anos non é normal, xa me gustaría. Pero esta nena, como a maioría, era de familias humildes, e unha vez que acababan de estudiar no Instituto Fernando Blanco, pois tería que casarse super xoven, ter un montón de fillos, e nunca máis na súa vida seguro que tivo unha tarde libre para poder practicar algo que se lle daba realmente. Digamos que eran trayectorias educativas moi prometedoras que por falta de recursos se cortaban. E logo, outra asignatura a que se dá moita importancia é a xeografía. A que estudiaste los ríos, os afluentes, as cordilleiras, os golfos, os cabos, as capitais. Os nenos veñen por aquí e falen do Miño, si que son o Miño, creo que do Miño, pero falen do Nervión, do Zúcar, do Segura, e eu contei sempre como anécdota, que me tocou a época que me daban unha variña de bambú, doña Fina, me acordo, e o Eugenio López, Darío, canta vai o río, e Darío lo derecha ao mar, el niño, la miña provincia de Europa, que así se estudia. É un método arcaico que se queda de pau. E había barrimas de distintos minerais, logo de fin de estallo, cubríanas con cera, metían auga fervendo no cazo, e se o metal conducía moi ben a calor, derretía moito tramo de cera, e se conducía pelo calor, derretía máis tudo. E agora tamén está o pirómetro de cuadrante que os metales, que digo esos nenos, que lle pasa aos metales cando lle aplicamos calor? E se me dicen, quéntanse, pero tamén milagros, son estupendo de calor. E entón, aí co pirómetro, coñecían o grado de hidratación dos distintos metais cando sobre desertitaba.
En 1890, e moitas das fotos antigas que se conservan da Fundación, por sorte chegaron os negativos, que eran placas de vidrio, moi rayadas, eso sí, pero eran desas fotos de promocións, de profesores que se facían, vale? Conservamos o trípode, o que nos falta o pano, sabes que tiene entera de cabeza, pero non podía entrar. E xa para rematar temos a electricidade, vale? A pila de volta, sabedes por que volta e chamou pila a pila? E non chamou outra cousa? Porque se apilaba discos, tal, bueno. Aparellos para ver como reaccionaban os corpos cando a través deles se facía pasar a electricidade. Temos aquí a peza estrella, onde os nenos inclinando o pasaje, o telégrafo de Morse, ese é o emisor. Bueno, presento que chamase Óscar por unha profesora de biología do instituto, que deu por chamalo Óscar e Óscar lle quedou. Bueno, pero en realidad é un modelo anatómico, vale? Había unha asignatura que era anatomía e organografía, vale? E era para estudiar o corpo humano, en definitiva. É desmontable, é de papel maché, son 200 e pico pezas que se poden ir sacando, agarradas na caixinha, se vos fixades ten clavijas que permiten abrir o tronco, podemos aberto un tempo, pero con peso, se va cedendo e a meter o cerrado, abres o cerebro, abres os órganos anteriores, e ten unha historia moi chula, non este en concreto, que son moi conocidos. Chámanse, en Google, homes clásticos, con C, non con P, con C, porque clástico ven de clastos, que en griego significa fragmento, porque se descomponen, vale? E isto facías un médico francés, era médico en París e era profesor de medicina na Universidade de París, é dicir, tenía dos traballos importantes. E ele decía que, cando facían as prácticas con cadáveres, había dous problemas. Primeiro, que había moitos alumnos que eran incapaces de coller un bisturí para poder abrir un corpo, que ten un certo valor, e que o cadáver, o segundo terceiro día, empezaba a descompoñer e non había que aguantar. Entón, para superar esas carencias, empezou a elaborar este tipo de modelos anatómicos moi realistas e alcanzou tal fama que deixou a carreira de médico, a carreira de profesor de universidade, montou un taller con máis de 100 operarios e fíxose multimillonarios. Son moi comuns nos colexios, nos hospitais, nos centros médicos, e se mirades en internet, empezou facendo corpos humanos, pero vamos a facer máis, fixo animales, órganos anteriores, son moi conocidos. E este é o que temos, que chegou xunto con un esqueleto que logo veredes no instituto que se chama Amparo, vale? Óscar e Amparo, son a nosa parexa mítica. Bueno, Amparo foi bautizada hai pouquinho, E foi bautizada pola miña filla. Porque levei na no instituto aos 3-4 anos, e contaba a historia de Óscar e a ela fascinaba. Cando viu o esqueleto preguntou como se chamaba. Dixo, pero este non ten nome. E saliu Amparo. E Amparo. Unha aldea que ten moita vida, porque sabedes que, bueno, son pioneiros no tema do urbo rural, de feito son neta de Casa Raúl, que é das primeiras casas en Galicia que reciben turistas, cando non había casa de Galicia e tal, e logo está moi ben situado nesa última etapa que fomos peregrinos en Fisterra Musía, que parece que é un oasis ali no medio, non? Onde hai restaurantes, se poden quedar, bueno, pois nunha das festas de agosto, no Sacramento, estaban ali os gaiteiros e demais, un grupo de peregrinos ingleses, non? Foron tomar algo, uniros á festa, non? E cando acabou a festa, fixeron ali, bueno, amistade con varios veciños de Lires, decidiron facer unha foto de recordo, non? Entón, metiuse o fotógrafo e tal, os ingleses, os de Lires, e os de Lires empezaron a decir pataca, que decimos aquí cando estamos, pataca, e os ingleses miraban extrañados, pero que dirán, e tal. Entón, o que facía a intérprete, dixo, non, é que aquí temos a costume, cando nos fa unha foto, decir pataca. E os ingleses, dixo, gracias. Empezaron a decir pataca en inglés, que se diz potato. Potato, patata. Para unha foto, pasan a foto por WhatsApp, empezan a mirar, e os ingleses, todos perfectos, mirando a cámara como ten que ser. E os de Lires, pero eles non estaban hablando de Lires. Mirando os ingleses. Potato. Potato. Bueno, pois eso, convencen ese proceso de compra, dilatouse moito, tardaron 5 anos, e cando as compran, unen todo, e polo
colocan a primeira pedra. O instituto faise relativamente rápido, faise en 6 anos. De 1880 a 1886 que se inaugura, vale? É obra dun arquitecto madrileño, igual que a Escola das Nenas, José María Aguilar, que foi un arquitecto importante do 19. De feito, é un edificio que é unha xoia arquitectónica do 19, que ele foi un dos autores do proxecto, que é a sede do Banco de España na Plaza de Cibeles de Madrid, que é unha maravilla de edificio e que é coñecido por moita xente porque na tele, sempre que está algo relacionado coa bolsa, sale a sede do Banco de España. Pois José María Aguilar, coautor dese proxecto, foi o artífice do instituto. Bueno, e aquí vos podedes facer unha idea, non? Hoxe en día, a xente que non o coñece, estamos moi afeitos a ver o instituto, forma parte de nós, pero cando ven a xente de fora de CEDIC, ponen que pinta este edificio no C de hai 100 e pico anos, algo raro tuvo que pasar, non? E aquí está, imaginade eses nenos da foto cando entraban aquí, era como entrar nun oasis. Bueno, vamos a dar unha volta primeiro ao Sardín rápido, porque vamos a visitar os despachos, pero o equipo directivo está traballando, e ademais co problema de que aquí houve cambio de equipo directivo e están a todo trapo, entonces como fan parada entre as 12 e as 12:20, vamos a utilizar ese intervalo de tempo para visitar os despachos, vale? Xa vou calcular. Ahora vamos a ir a ese sitio, que es un sitio muy melancólico. Está acondicionado como aulas. Aquí onde estaba que cayó, non? Claro, sí. Mirade, vos este sitio que ten un pequeno xardín, hasta aí pouquiño, albergaba que era a árbore máis importante do xardín, de maior riqueza botánica, digamos, que era o abeto griego máis grande de Galicia. Era un árbore centenario que se planta xusto no momento de construcción do instituto, era super bonito, porque parecía un candelabro xigante, nacían ya ramas xa desde a base, e era un sitio que a xente de Celle tiña un cariño especial porque moitas, bueno, ahora as bodas son civiles, antigamente as bodas eran religiosas, pero as fotos oíanse facer aquí. E ata hai pouquiño, ata a caída, estes bancos que están todos por aquí, estaban aquí, como vedes aquí, e dábanse clases ao aire libre. Eu sempre dicía aos nenos que eran uns privilexiados. Dar clase á sombra dun árbol centenario, xa me gustaría a min cando estudiei, que estaba sempre cerrado en 4 paredes. Pois este caíu nun temporal que houve o 17 de outubro de 2023, é unha parte nova do muro que houve que recompoñer. Por sorte estaba a pista polideportiva vacía, porque senón seguramente habría que falar de alguna desgracia, e para tratar de darlle vida decidimos facer dúas cousas. Unha xa se fixo e outra está en proceso de elaboración. A que xa se fixo é unha talla que ides ver no interior que a fixo Manolo Canosa Santamaría, ex profesor do instituto e o home de Concha Blanco, vale, escritora coñecidísima de C, que fixe unha talla na homenaxe de Fernando Blanco e de emigración, logo a veredes, e estáse facendo tamén un clavicémbalo. Un clavicémbalo é un piano que tivo moito auxe no barroco, vale? Logo fui perdendo terreno a favor dos pianos e agora está volvendo a ter un novo auxe nas orquestas sinfónicas e demais. O que diferencia un piano dun clavicémbalo é que o piano é un instrumento de corda percutida, é dicir, cando apretades unha tecla do piano, non se ve porque están dentro, pero hai un martillo que se acciona e golpea contra a tecla, e o clavicémbalo é de corda frotada. Ao accionar a tecla non se acciona o martillo, accionase unha especie de púa que en vez de golpear rasca na corda, non? Como cando tocas a guitarra con a púa, vale? Esa é a diferencia entre un e outro. E ese esperemos que a ver se para outubro somos capaces de que estés arrematado, que está bastante avanzado, e está facendo un rapaz aquí de C que é profesor de gaita e tamén é luthier, fai instrumentos, e foi o que nos puso na pista de que a madeira de abeto era moi apreciada para ese tipo de instrumentos e é o que se está facendo, vale? Bueno, esa non. Vale, é outro dos árbores que sabemos que foi plantado cando se estaba construindo o colexio. Vale, se mirades en Google a bandeira do Líbano, ides ver que o seu escudo é un cedro, porque é o árbol simbólico dese país. É un árbore de madeira moi apreciada, de madeira aromática, de feito as caixas dos famosos puros habanos
de Cuba facíanse, ou se fan, non sei, xa, de cedro, vale? E vedes que é inmenso, que superou xa en altura, e aquí pásame sempre unha cousa moi curiosa, dependendo do tipo de visitante. Cando veño cos pequeniños, xeralmente van correndo, abrázano, falanlle, acaríciano, e cando é unha excursión de xente maior, é habitual escoitar, carallo, que vole. Varios tractores de leña po inverno me daban, Por sorte, bueno, pues a percepción das novas xeracións vai cambiando, que non todo é sacrificar árboles para queimar. Bueno. Nos abrazamos, ¿eh? Sí, claro. Bueno. E este mueble fixo Felipe Bahamonde, que era o carpinteiro do colexio. Vale? Fixo este mueble para guardar a colección de instrumentos musicais. Aí tedes as ocarinas das que vos falei, vale, de distintos tamaños, que o ocarina era un instrumento, xa vos digo, que Milladoiro utilizaba moito, pero bueno, non é moi habitual vela por aquí. E logo aquí... Sí, casi que che van a sair con reflejos. E hai unha peza, mirad, eu son profano na música, de música gustame escoitala, pero non sei nada, non? Entón, eu cando cheguei aquí, estaba todo sin catalogar, claro, hai cousas que máis ou menos controlar, pero, por exemplo, o tema de física e de química, para min era un mundo aparte. E outra cousa moi complicada para mí foi a música, non? E con esta peza, pasou algo curioso. Esta que vedes aquí que ten un alambriño, vale? Eu cando a vi, metí-la diante da mesa, fixen a ficha de catalogación, e metín flauta incompleta. Porque me pareció unha flauta que lle faltaba un cacho. E un día falando con Fernando Fraga, o director da banda, que é un amigo meu e tal, e ven a ver. Dixo, non está incompleta, está integra. Dixo, pero joder, se lle falta un cacho, non? E é unha flauta de émbolo irlandesa. Esta flauta, nas soplase por aquí, tens que meter o dedo no alambre e faz así. Tuve que cambiar a ficha de catalogación. Está completa. Tiño árbore, que fixeron unha talla que foron unha homenaxe non só a Fernando Blanco, senón a emigración en xeral, e, bueno, unha forma de agradecer ese legado que tuveron a prol do desenvolvemento educativo e cultural da nosa terra, non? Entón, o que fixo foi representar distintos peldaños que veñen a simbolizar os pasos que hai que ir dando na vida. No inferior representa un neno de espaldas, pantaloncillo corto e a maleta, que era a triste realidade de Fernando Blanco entre eles, que con 13 anos tivo que emigrar. Da súa cabeza empeza a sair xa un globo de pensamento, vale, que aquí se desarrolla. No segundo peldaño é cando está fora, cando están fora, están contra das carencias educativas e culturais de Galicia, que representa un libro, un tinteiro, e o terceiro paso é o plasmar, non? O soño dos emigrantes. Aquí, claro, podía representar calquera colexio, non? Se fixo moitos, pero, bueno, representou o Instituto Fernando Blanco, que podía ser calquera deses 317 escolas que se fan en Galicia. E como curiosidade, no reloj metiu as 7 da tarde, porque as 7 da tarde foi un momento fatídico en que o aventou. Mira, conto-vos como anécdota. Eu estaba no centro comercial e chamoume a que era directora do Instituto, Sonia, e chamoume e había moito ruído, non? E eu escoitei, caiu o abeto, caiu e tal. A verdade que chovía e facía moito vento, non? E eu dixen, bueno, caería unha pola, foi o que pensei, non? Vin hasta aquí, cando vin no Chandler, daban ganas de chorar, porque era unha árbore que formaba parte da vida de todos os que somos de CEP. As funcións de cine e demais, non? O seu Salón de Artes do Instituto, que é moi grande, e de feito, hasta que se abriu a Casa de Cultura no ano 2013, o Concello ten un Salón de Actos moi pequeniño, e todos os actos importantes de CEP, unha mostra de teatro que tiña moito peso, facíase sempre aquí no Fernando. Vamos a acceder á capela por aí. Bueno, vedes que no atril tamén está presente Fernando Blanco. Vale, xa vos dixen... Xa vos comentei que o instituto nunca foi un instituto estrictamente religioso e nunca estivo baixo o control dunha orde religiosa, pero de repente que igual a religión ten moito peso na educación e moitos coles tiñan capilla, vale? Aquí oficiábase a misa diaria, vimos abaixo parte do material litúrxico
E, bueno, decimos que está dedicada a San Fernando, que foi Fernando III Santo, pai de Alfonso X Sabio, das cantigas de Santa María e demais. Fernando III Santo foi rei de Castella e León e foi unha figura clave na reconquista española. Sabes que España estuvo dominada por os árabes e unha serie de reis do norte que foron reconquistando terreno. E, de feito, acostúmase a representar sempre con tres chavos, vale? Que simbolizan a reconquista das cidades de Xaén, de Córdoba e de Sevilla. Cidade de na Camorra, está enterrada na catedral, e, de feito, o patrón de Sevilla é San Fernando, vale? Estas son unha copia dos cadros espectaculares que se ven en España, que é o Cristo crucificado de Velázquez, e unha copia da Inmaculada de Murillo, vale? E logo aí tenes esa peza máis simbólica que é o sepulcro de Fernando. Bueno, vamos a contar unha anécdota que hai moita xente que desconoce. Este é o terceiro sitio de enterramento de Fernando Blanco. Non é o primeiro, ni é o segundo. Fernando Blanco morreu en 1875. E no testamento non puso nada, non fixo ninguna referencia onde quería que recursaran os seus restos. E os seus salvaceas, os seus testamenteiros, decidiron enterrarlo en Cuba. Nun cemiterio que hoxe xa non existe, que era o cemiterio de Espada, que era os máis importantes, o sepulcro máis importante de Colombo, pero de Colombo non estaba feito, e enterrouse aquí. No ano 1882, rematando, os salvaceas dixeron: "Jolín, este home ten que estar enterrado no ceo, non? Para que a xente de vecinos se poidan agradecer todo o que fixo por algo." Entón, organizan o traslado dos restos desde Cuba a Ceo. Os seus restos chegaron o 3 de xaneiro de 1883. En ese momento estaba o colexo en plena construcción. Estaba en pleno proceso de edificación. E enterrouse na iglesia de Ceo. Houve que pedir permiso, porque non se pode, unha persona que non é religiosa non se pode enterrar en a iglesia. Na iglesia de Ceo, os que vades, os fixades no altar mayor, ao lado dereito hai unha hornacina antigo, pois ali estiveron os restos de Fernando Blanco. Rematou o colexio, fixo unha procesión, coa banda de música de muros e demais, e trouxeron os seus restos, e desde ese momento está aí enterrado. Aí hai unha caixinha de zinc, da que están os seus restos. E en riba do sepulcro tendes esa lápida. Esa lápida é a que tiña no cemiterio de Cuba, onde estivo enterrado 7 anos. Que cando trouxeron os restos, trouxeron a lápida, vale? E desde ese momento está aquí. Tratou de restaurar, pero estaba en tan mal estado e era tan costoso que decidiron rascar fuego e pintar a iglesia. Pero en orixe era así. Non é que tuvera columnas, ni é que tuvera algo. Isto é pintura simulando un trampado. Que dá a impresión de que había unha cúpula e de que había columnas. Esa pintura foi feita con pintura madrileña estudado por un profesor de dibuixo do instituto en ese momento que era Ángel Pablo. Sí, unha pena, sí. Pero bueno, sabedes que no pasado o tema da restauración era habitual con un mueble de categoría que entraba política y utilizaba su control de formiga. Aquí seguramente hoxe en día trataría de ser refrigerado, pero era que non era habitual. A Cristina de Tin, a súa vez, viñeron dentro desta región. Este é o que chegou a ter en 1883 con restos de Fernando Blanco, vale? Por sorte se conservou e está aquí nun lugar importante do colexio. Estes son modelos das clases de dibuixo, os que vedes, os apliques originais, e agora vamos a falar da farmacia, que aquí, bueno, todos son basicamente este despacho de jefatura de estudios, non? Vale. Primeiro aí tenes unha foto que é onde mellor se aprecia como é o actual solar do Instituto Fernando Blanco, que, non é só o que está entre os muros, vale? Esta parte toda, tanto o campo de Vallecas, como a zona do monumento, como o aparcamento, son da fundación, vale? Non é só dentro do muro. Este campo de Vallecas, que é coñecido, comprouse no 1936, comprouse esa finca. E comprouse non coa idea de facer unha pista polideportiva, senón que se comprou coa idea de que non se edificara diante do instituto, que puseran un mamotreco como o seguinte que tapara a vista. De feito, intentaron comprar tamén ese solar, pero aí non chegaron a acordo co propietario e ese edificio tan grande, non? Pero, polo menos, bueno, aí conseguiuse evitar. E aquí está unha entrada que estaba flanqueada por árboles, que os que tendes unha idade, pois, poder recordarlo, non acordo, e este triángulo era a horta onde facían as prácticas de agricultura. Nas fotos antigas de C, ainda que non teñen moita calidade cando as amplías, aquí ves un muriño que cerra e aquí onde os nenos facían as prácticas de agricultura, porque dixe que era unha asignatura fundamental porque era o futuro de gran parte dos nenos. E aí ves perfectamente os miles de metros cuadrados que hai que proceden desas 25 parcelas que se mercan entre 1875 e 1880 que se unen para poder albergar. Claro, este edificio na Alameda era inviable, non se pode facer. Habitantes. Morreu o 10% da población.
e dentro do colexio suministraron a medicación gratuita a todos aqueles que o necesitaban. Hoxe en día, cando unha persona de 80 anos morre, é moi habitual dicir, marchou un novo. En aquel momento, con 40 marchaba maior, vale. A xente non tiña acceso a medicación, a alimentación era precaria, traballaban como burros e as epidemias eran o pan de cada día. Así que imaginados o importante que era a farmacia, que ademais, nos regulamentos da Fundación dispúsose que era gratuita para os pobres de solemnidade. Vale? A población, a maioría eran pobres, pero entre os pobres había niveis. Os de solemnidade, os que non tiñen, desgraciadamente, nin para comer. Vale? Bueno, mirade, eu que, polo meu traballo, creo que visitei a maioría dos despachos de dirección dos centros educativos da Costa Morta, seguro vos que non hai ningún que sexa tan bonito con tanta historia como este, non? Aquí ainda se respira ese, bueno, ese siglo XIX, non? Claro, os en día os despachos son máis funcionais, seguramente, pero tan bonitos como este, non lo son. Bueno, aquí tenes unha pequena mostra dos libros da antiga biblioteca histórica, que logo veremos abaixo, un reloxo original, este autorretrato de Madrazo, ese foi Vicente Vázquez Queipo, que foi apoderado do testamento en Galicia, tamén retratado por Madrazo. E logo tendes, bueno, estas maquetas son de xente de C, que eu non recordo os nomes. Este non sei se foi dun Araujo, me parece. E esta tamén, que fixeron xente de C e tal. E logo, que? Centro social. Este señor creo que estaba no centro social. En Luxo. Pero non sei quen. Na Casa Barata. Non sei. Eu sei que Tamén fixo a iglesia. Esa non fixo que? No, non só eran as pezas da capilla, Aquí había vajilla, que se perdiu prácticamente toda. Pero aquí temos o xogo do café e do té. Isto é todo meneses, teteiras. Aí cando viña alguma visita de postín, pois facían os sellos e demais, pero quería enseñarvos un libro de firmas. Este é un libro de firmas que se abre xa a finais do século XIX, cando algún visitante ilustre visitaba o instituto, pois facíanlle firmar, logo deixouse utilizar durante moito tempo e retomouse aí pouco, non? Pero quería enseñarvos unha inscripción, a ver se a toco. Máis bien sin gafas, pero é un problema añadido. Por non tela marcada, sempre me pasa. Aquí, mira, esta. 1920, diría que 24, 22. No, en 1922 chegou un japonés, non sabemos como, chegou un japonés a C. E era da embaixada, bueno, non lembro exactamente. E, bueno, chegou a C e visitou o instituto, non? E entonces deixou as súas impresións. Por sorte, tomamos a sorte de que algún bo samaritano o traducira, pois non sería un problema, non? E, bueno, o que ven decir é que lle sorprende que nunha aldea ou nunha vila pequeniña como C houvese un centro educativo destas características, non? E, bueno, curioso porque ver un japonés en C e 100 e pico anos, pois, ya non hai moito, chegaba unha persona de color, non? De África, cando era pequeno, e quedaba as cosas, pois imagínate un japonés daquela, non? E, bueno, logo son todas inscripcións de xente que van visitando o colexio, do tempo, vale? O laboratorio de física, ou gabinete de física, como chamaban naquele momento, con esta mesma superficie, pero, bueno, salvo a parte inferior das mesas, que eran as orixinais, ata hai pouquiño, ainda había estas mesas co huequiño aquí e o grifo, os orixinais, pero estaban en mal estado e cambiaron esa fai uns anos, non? Aquí o que temos de interés son estas vitrinas, que se vedes por aquí. Temos o resto, neste caso, dos moluscos da colección, os que chegaron a nós, vale? Vedes que as caixinhas son modernas, porque eu cando empecé a traballar aquí, había unha caixa grande con todos os moluscos, e logo tiña os inventarios, os listados dos moluscos que se compraron en 1890. Eu nací ao lado do mar, pero a duras penas diferencio un mexillón dun beberecho, vale? Os imaginados o que foi para mí catalogar daquela internet que apenas sabía e demais. E este é o laboratorio de ciencias, vale? Foi todavía o gabinete de ciencias. Aquí vedes o resto dos animais que se conservan, alguns deles en moi mal estado de conservación, pero xa vos digo, chegou a haber 500, os que conservamos 80, máis ou menos. E logo, o que temos ali son os moluscos e os fósiles, o resto da colección, e tendes a Amparo, ali, a moza de Óscar, o esqueletiño, ese é un esqueleto real, nas memorias do colexio, non sei se é a realidade ou non, pero dice que era dunha bailarina de... como este que baila no Farqueo, Cancán. Sí, de Cancán, que donou, deixou no testamento que a súa morte quería donar o seu corpo para a ciencia, vale? Ese é o que se dino, claro, igual foi o que lle dixo o vendedor para que lle compraran a...
pendente do reloxo da igrexa e do reloxo do instituto, pero no pasado sí que, aquí ademais de marcar o ritmo, digamos, do colexio, todos os veciños estaban pendentes, porque quen tiña un reloj que era moi considerado, non? É un reloxo, bueno, vedes que aí mete M. Hofler era Mariano Hofler de Echeverría, que era un relojero madrileño de orixe alemana, pero o reloxo non é dele. Mariano Hofler o que facía era compraba reloxos en Francia, na zona de Alsacia, en varias marcas, e logo o que facía era sacaballe a chapiña do reloxo original e metía xo, vale? Este sabemos que é da casa Ungerer Brothers, que é unha casa bastante prestixiosa desa zona, e el compra e logo fai unha serie de adaptacións para instalar na C, vale? E xa na espera se mete o seu nombre, por se mete en Hofler Madrid, pero na realidad é un reloxo francés. E, bueno, este está conectado, que vamos, se queredes, subimos a ver as campanas, a dúas campanas, ¿no? A campana de cuartos e a campana de horas. Como funcionaba? Cando era unha hora en punto, creo recordar, ese tempo que non tal, pero cando era unha hora en punto dá 4 toques na campana de cuartos, pam, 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 un toque, un sonido ligeramente diferente a campana de horas. E logo tantos toques na campana de horas como a hora en cuestión. É dicir, a 5 da tarde dá pam, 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 pam. E logo sempre decía, Darío, que o reloj retrasa 5 minutos. Bueno, e ahora si queres ver as campanas, igual os tocos, nos cada de que toque. Porque só de daquela maneira. Eu que levábase luchando moito tempo coa Xunta, pero non chegamos claro, non chega. Ao final chegaron ao pasado e agora está moi ben, agora o museo está perfecto e esperemos que estaba unida a que hoxe aula de informática, había aí unha unión, e hoxe comparte espacio a Biblioteca Moderna, que se ve claramente caderos, os estantes inferiores, e parte da Biblioteca Histórica, vale? Estes son os volumes que se compran a finais de 19 e principios do 20 para a Biblioteca do Colexio. O resto están distribuídos por distintas dependencias do Colexio nos despachos, porque, claro, cada vez necesita máis espacio para os libros novos e hai que ir retirando os vellos, vale? E quizá o que máis valor ten é esta parte de aquí, que son a colección de Gacetas de Madrid. A Gaceta de Madrid era
porque ese é o boletín oficial do Estado. Es antigo, aquí non me acordo do Eno de Pravia, que era unha pasada. Vale, e os típicos... Bueno, este eran coleccionables que logo se iban encuadernando, vale? E, bueno, o rapaz chama moita atención, bueno, a forma de ver, claro, de coñecer. Hoxe en día vamos a Roma a ver un museo ou vemos por internet, pero antes a forma era de verlo nas revistas, non? E sabéis que este que me... La tisis puede ser curada, ¿eh? Sí. Son super curiosos, hay algunos muy machistas, la mayoría. Normal. Son muy bonitos. Pues así éramos. Este é un cedro do Atlas, o dali era un cedro do Líbano. Este é da familia do Atlas, o Atlas é unha cordilleira do norte de África, Marruecos e tal, e este moi parecido a aquel. E agora o que nos queda bonito, da familia do abeto, vedes que se parece, ainda que aquí as ramas nacen un pouquiño máis arriba, vale, pero a mesma familia, é un abeto igual. Este é un abeto do Cáucaso, que é unha cordilleira que, digamos, separa Europa de Asia, e ten unha característica, agora xa ten medio. Vedes esas helechos, esas fieitas que ten por aí? Sí. Bueno, pois pues esos helechos non son os helechos que nacen nas fincas, son os helechos, digamos, especiais, que nunca lle prestei atención, porque eu desconocía. Pero ven un día por aquí unha persoa que sabía de botánica e díxeme que tiñan moito valor botánico e eran helechos que nacían nas ramas dos árboles. E chámanse en castellano batatillas con B, batatillas, non patatilla, batatilla ou puli puli. Pero en galego temos un nombre moi chulo. Sabes como se chaman? Chamanse de cabriñas. E chamanse de cabriñas porque sabedes que as cabras son amigas de subir a sitios complicados e por eso se chaman estas fieitas. Subían un día a comer. E aí, ahora ten menos, chegou a ter máis. Estaba todo